imos ver unha vulnerabilidade do Windows 10, aínda que esta vulnerabilidade tamén a podemos usar para recuperar o contrasinal do administrador da instalación do Windows 10 e acceder a unha máquina da que teñamos esquecido o contrasinal do administrador. Imos ver, o primeiro que temos que facer é introducir ou utilizar un live para arrancar a instalación do sistema operativo. Iniciamos a instalación dende o CD, dende o live, xa sexa un USB, un CD, un ISO, o que teñamos. E dende esta pantalla, premendo Shift F10, accedemos a este terminal de comandos. Neste terminal de comandos podemos comprobar as unidades acceder á unidade que aloxa o sistema operativo, e o que se vai facer a partir de agora é o seguinte: sustituir o utilman, que é a aplicación que se executa no botón de accesibilidade de inicio de Windows, polo cmd.exe. Deste xeito non necesitaremos iniciar sesión na máquina ou darlle a accesibilidade, abrirase o terminal de comandos como administrador e poderemos activar o administrador máis asignarlle un novo contrasinal, de acordo? Entón, imos aló. O primeiro que imos facer é irnos ao directorio Windows e dentro del a System32, que aloxa todos os comandos de Windows. Ai, sempre me trabuco cos comandos de Linux. O seguinte, imos renombrar a utilidade que se executa na accesibilidade con outro nome. O seguinte que imos facer é copiar o cmd.exe co nome de utilman.exe. E agora reiniciamos a máquina. Aí está. Cando reiniciemos a máquina, xa reiniciamos directamente dende o disco duro. Premeremos o icono da accesibilidade, activaremos o usuario administrador da instalación, asignaremos unha nova password e xa teremos un usuario para acceder á máquina. Aquí temos, aquí en baixo, o botón de accesibilidade. Como vedes, agora o premer arráncame este terminal de comandos. Se usamos este comando, podemos ver os usuarios que temos, entre eles este administrador, que é o administrador da instalación, vale? Temos que activalo porque normalmente se desactiva unha vez remata a instalación, vale? E agora asignámoslle unha password, por exemplo, a de sempre, de acordo? Vale, e agora novamente reiniciamos. Non nos deixa con isto, bueno, pois non pasa nada. Reiniciamos o Bravo. Cando volvamos a arrancar o sistema, non arrancamos este CD, tería que ter sacado a imaxe do DVD, pero bueno, da igual, tanto ten. Xa poderemos acceder co usuario administrador e o contrasinal que vimos de definir. A ver se arranca.
está. Non vamos a usar este usuario, vamos a usar usuario administrador. E xa estamos dentro. De acordo? Como protexer desta vulnerabilidade? Penso que deberíamos ter cifrada a partición de instalación do sistema operativo. Veña, animo e adiante a buscar como facer eso que veño de dicir.